A uns gustalles, Jugar con las construcciones. outros pasan en grande con La cocinita, los cuentos y a construcciones. e outras escollen. La profe. Pero a todos eles encántalles formar parte da unitaria de Vilar, na parroquia Vila García de Bamio. O centro abriu este ano as súas portas con 7 alumnos e con mestra nova. Aproveitando o inicio desta nova andaina, a responsable da escola aproveitou para lanzar unha campaña en defensa deste tipo de escolas rurais. Unha escola unitaria ten moitísimas posibilidades, é unha escolarización moitísimo máis individual, familiar, no que colabora moitísimas familias, individualizada, onde todos colaboramos moitísimo. É unha pena porque estánse pechando moitísimas unitarias en Galicia. Vantaxes tamén na formación que reciben os rapaces. Nas unitarias, nenos de distintas idades conviven nun mesmo espazo, algo que no canto de ser contraproducente incentiva a súa aprendizaxe. Os grandes tiran polos pequenos. Pois mira, o estar matriculados nenos de varias idades é moi enriquecedor para eles, porque uns tutorízase con outros, os nenos de 5 anos axudan moitos de 3 cando chegan, adaptanse moitísimo mellor, porque teñen compañeros máis maiores que se axudan moito. Outra vantaxe que reivindica a mestra é o apego que se lle transmite aos nenos polo lugar no que naceron, algo que, segundo nos explica, sirve para coñecer o mundo que os rodea xa dende ben cativiños. Sempre tentamos facer actividades que teñan que ver co entorno máis próximo. Entón, coñezan o seu pobo, o rural, que sepan o que hai na súa contorna. Esta campaña que puxo en marcha o Lai en defensa das unitarias coincide co arranque do novo curso. Agarda que o seu traballo sirva para algo e que a unitaria de Vilar non corra a mesma sorte que a de Pedroso, tamén en Bamio, e que pechou hai xa uns anos. Eu estou moi emocionada porque estamos pedindo melloras, a escola está mellorando, entón eu creo que daremoslle un poquinho máis de voz, e sí que estou moi ilusionada e teño moitos ánimos de que nos próximos anos haxa unha boa matriculación e siga en pé a unitaria. A mestra tamén nos explica que na maioría dos casos as instalacións das unitarias son moi antigas e que a súa posta a punto require de máis esforzo. No caso desta de Bamio, nos últimos tempos acometéronse varias actuacións. El así todo non se resigna, di que o centro ten moitas posibilidades tanto para os veciños da parroquia como para o resto do concello.